Onte contábamoslle e hoxe era o día da saída. Os cabaleiros de Bea arrancaban hoxe de cara a esa peregrinaxe personal que farán a cabalo e que rematará en domingo, concretamente coa súa chegada á Catedral de Santiago de Compostela. Esta mediodía saían dende Bea, estábamos ali para ver e ser testemunhas precisamente do momento da saída. Hoxe arrancamos o día 31, 5 cabaleiros do Val do Bea, con 2 coches de escoba hacia o Cebreiro, para facer o camiño de Santiago hasta domingo. Empezamos mañán no Cebreiro hasta Sarria. Chegamos a mediodía, paramos en Sarria, descansamos hasta o viernes por mañán, que arrancamos hacia Palas de Reis. Pasamos a tarde e máis a noite en Palas de Reis hasta o domingo, sábado da mañán. Sábado da mañán arrancamos hacia Arca do Pino, concretamente o Pedrouzo. O Pedrouzo pasaremos a tarde e noite e o domingo a mañán, moi temprano, sobre as 5:30, arrancaremos para a Praza do Obradoiro. Chegaremos a Praza do Obradoiro 8:15, 8:30 da mañán. E aí acaba a ruta xa Covea.